Quero ensinarvos aquí, como podedes ver, hai materiais de xogos de mesa. Os xogos de mesa son moi diferentes uns a outros. Pode que teñan taboleiro, pode que non, pode que teñan fichas de xogo, pode que non, pode que teñan tarxetas ou non, pode que sexan de cartón ou poden ser de madeira, ou mesmo de plástico, pode que teñan temporizador ou non. Hai moi distintos materiais, formas, cores e todos eles son xogos de mesa. Entón, de que vos quero falar hoxe? De que hai un material moi interesante nos xogos de mesa e son as fichas técnicas. Que é iso? Pois son unhas fichiñas que veñen nos xogos de mesa e que dan moitísima información sobre o tema co que se está a xogar. Os xogos de mesa sirven para xogar e sirven para aprender. Entón, se por exemplo estamos facendo un xogo de xeografía e queremos aprender as capitais ou cantos habitantes ten un país, pois podemos facer uso de xogos con fichas técnicas. E se queremos facelo con animais, pois o mesmo. Entón, que vos parecería a vos que estades a traballar sobre os seres vivos, a célula e os reinos, facer algún xoguiño que teña fichas técnicas? Así, cando a xente xogue, aprenderá o tempo que xoga.